O Pazo de San Marcos acolleu a terceira xornada galega de custodia do territorio, primeira organizada pola Deputación de Lugo, na que participaron representantes de diversas entidades que traballan neste ámbito. O deputado de Medio Ambiente afirmou durante a inauguración que estamos nun momento crucial, xa que a presión sobre os recursos naturais nunca foi tan alta, e incidiu en que debemos protexer e xestionar de xeito sostible a gran biodiversidade ca que conta a nosa provincia. Neste senso, Carlos López lembrou que a institución provincial ten en marcha dende 2014 un proxecto innovador para dinamizar as zonas de alto valor ecolóxico e social, como as Insuas do Miño e os Ollos de Begonte pertencentes á Reserva da Biosfera Terras do Miño. A esta última iniciativa, a Deputación destina 25.000 euros anuais a través dun acordo de colaboración ca Asociación Galega de Custodia do Territorio, que realiza o traballo que os terreos necesitan, ademais de actividades de divulgación para todos os colexios da provincia ou visitas á zona. Segundo apuntou Carlos López, na xornada, a custodia do territorio é unha ferramenta fundamental para a protección do medio ambiente e unha conservación efectiva e duradeira. En esta tarefa é preciso, dixo, involucrar os propietarios das terras, as comunidades locais e as organizacións.